4 operadores de cámara no salón, realizador, técnico de son e mesturador de vídeo no estudo móvil instalado no Instituto Muralla Romana. A mí o que máis me gusta é estar no posto de realizador, sobre todo de realizadora, pero, bueno, é moito máis importante estar na cámara ou en todo, o sea, que é todo importante, vamos. Os alumnos do Centro de Formación Audiovisual de Lugo rotaron por todos os postos precisos para realizar a emisión en directo do concurso Lucus Intercentros. Pasei por todo o control, é unha experiencia moi boa porque é o que nos vamos a dedicar no futuro. A min que máis me gusta é o sonido, gustoume moito estar na mesa de sonido. A exame, estudantes de primeiro de BAC dos 7 institutos públicos da capital. Durante preto de 2 horas sometéronse a preguntas tipo test de cultura xeral. Ten dúas finalidades. Por un lado, interrelacionar os institutos da cidade de Lugo, que son 7 institutos públicos, e por outro lado, que o alumnado do ciclo superior da asistencia e dirección que se imparte neste centro poida realizar prácticas organizando un evento. O certame foi seguido in situ polo alumnado e profesorado dos centros participantes e a través da canle de YouTube e nas redes sociais do Servizo de Audiovisuais da Deputación. Nos parece moi productivo non só para os alumnos dos centros educativos que participan, sino tamén para os propios alumnos da Escola de Audiovisuais da Deputación de Lugo, que teñen oportunidade de facer unha programación diferente e facer prácticas con este tipo de eventos. Todos amosaron un alto nivel de coñecemento, pero foi o equipo do San Sillao o que acadou o primeiro premio. Viendo vídeos de otros años y, bueno, intentar prepararlo intentando tener en cuenta las preguntas de esos años. Así más o menos llevas un poco la idea de cómo puede ser. O segundo posto foi para o Instituto Ángel Fole, que o recolleu o igual co resto de participantes con satisfacción e deportividade. Houbo 4 premios e 3 accesis, polo que todos os equipos levaron un agasallo para os seus institutos.